nunca se tivera un nivel de colaboración municipal en Galicia de este tenor e con esta intensidade. No primeiro ano de incentivo xeneralizado a solicitudes conxuntas de axudas por parte de dous ou máis concellos, estos dous ou máis concellos levaron o 30% do total das axudas concedidas pola Xunta de Galicia son axudas solicitadas por dous ou máis concellos nos distintos programas de axudas, incentivos e subvencións da Xunta de Galicia. Vamos a continuar a redoblar os esforzos durante os anos 2014 e seguintes. É a primeira vez que se obtenen estes resultados e estamos convencidos que canto máis cooperación entre concellos, máis financiamento para esos concellos.